nada máis. Eu, xa vos digo, non vamos a apoiar a ningún dos dos bandos neste xogo, e entón non nos entendemos. É verdade que pode haber o absurdo de que se cobre por non sin ter ningún tipo de responsabilidade, pero bueno, eso creo que é un tema político e de responsabilidade personal ou política, como queramos chamar. Depois nesa parte nada máis, procedemos por tanto a votación. Votos a favor, votos en contra e abstencións. Moi ben, pois queda entonces a dedicación da concelleira Mónica Vilela, cos votos do Partido Popular e cos votos de 4 concelleiros do Partido Socialista para que siga cobrando na súa casa. Más ou menos claro por onde iba as alegacións, ahora donde a palabra a portavoz do Partido Popular, Sandra Vilela. Moi ben. Bueno, nós temos unha certa preocupación sobre este tema. Dixestes unha frase antes de empezar esta exposición, que é que os partidos da oposición, os grupos, non da oposición, os grupos municipales que contamos con voz e para realizar propostas aos orzamentos e que podemos presentar enmendas, etc. Non, sí, é certo. Gustaría saber cantas das propostas que se trouxeron a este pleno feitas polo Partido Popular se aprobaron por parte do Goberno Municipal. Gustaría saber cantas das propostas que se fixeron fora deste pleno a título particular e de forma informal, que se puderan facer a esta alcaldía se atenderon. Seguramente o número sea bastante pequeno, por non dicir ninguna. Por tanto, non nos digas que non temos algo que ver nos orzamentos, porque non é así. E ademais é algo que se leva falando o tema do diálogo que se leva falando desde que esta legislatura empezou. En fin, é algo que se leva tanto por parte do BNG como por a nosa parte que se leva pedindo de forma insistente e reiterada desde que isto empezou. Seguramente a partir de hoxe consigamos ese diálogo. A pena é que teñamos que chegar a estes extremos os que estamos chegando todos para ter que conseguirlo. Seguramente, se houbera un poquinho máis de diálogo antes de hoxe, non estaríamos vivindo este pleno. Por tanto, igual, en vez de dar a cabeza en señal negativa fronte ás decisións tomadas hoxe polos distintos grupos políticos, igual antes en vez de dar a cabeza, tiñase que haber un antes sentado a falar con todos, e así non hubiéramos chegado a isto, porque cando hai decisións de tanto peso e calado político como as que estamos vivindo hoxe por todas as partes neste pleno municipal, nunca, e iso digo aquí, digo na China, nunca é culpa só de unha. E iso estou segurísima. E as formas son importantísimas, o diálogo é importantísimo, e se vostede durante esta legislatura houvese tido un mínimo de diálogo, ben sexa ca oposición, ou ben sexa neste caso, vou me permitir o lujo de decir, cos seus propios compañeros, seguramente non estaremos aquí. Por tanto, non nos digan que nós temos voz, porque non temos voz en nada, porque automáticamente todo é rechazado de facto pola súa alcaldía. Dito isto, nós temos preocupación. O pleno da economía a nivel internacional vai a ser importante, vai a ser brutal. Nós o que collemos son datos dos presupuestos de 2017, que eran os últimos presupuestos aprobados, e, por tanto, temos unha certa preocupación. E o único que queremos é que hai que ser un pouco máis comedidos e precavidos. Eses presupostos dos que se fala, desde o noso punto de vista, ten, bueno, as previsións son as que son, está claro, pero hai cousas que son moi sorprendentes, non? Como que se leven partidas presupuestarias de proxectos que non están nin proxectos feitos, que se están facendo ahora os proxectos a posteriori de haber pedido unha partida presupuestaria no presupuesto, o caso das aceras
de Muiños e de Quintanos, non? É sorprendente que se puxeron a partida presupuestaria 300.000 euros para recordar e resulta que agora vemos que se está facendo o proxecto actualmente. Son cosas que sorprenden. E como sorprenden, pois nos preocupan. E como nos preocupan, pois presentei unha alegación ao presupuesto que vai ser a Votos a favor da desestimación. Votos en contra. Vai intervir a señora interventora Mónica. Vai intervir a señora Mónica. Vai intervir a señora Mónica, que é interventora do Concello de Muxía. Por favor, silencio. Por favor, silencio. Vai intervir a... Cando eu acabe, si podo, doito. Pídolle, en nombre da institución do Concello de Muxía, disculpas a todo o pueblo de Muxía por este espectáculo. Estáse alejando a uns presupuestos para que Muxía arranque con normalidade e ahora mismo, baixo un acordo que non sabemos cal é o objetivo, presentan unha alegación da que non son capaces de dicir como salir del. Si presentan unha alegación simplemente por obstaculizar o funcionamento normal do Concello de Muxía. Pídolle disculpas ao pueblo de Muxía. Si quere intervir, intervir. Sí, podo falar a interventora 2 minutos? Si queres hacer un proceso, Para argumentos,